Ben, bos días a todos e todas. Para non castigar aos que chegan puntuais, como mandou a organización estar aquí a unha, e para que isto non se retrase demasiado, a ver se me van escoitando desde aí de fora, e se van aproximando. Imos comezar a segunda sesión da mañá, baixo o título Familia e Escola, sementes de lingua. Familia e escola, que sempre están, se cadra nos últimos tensionando o debate arredor do mantemento e o promoción do galego. De feito, xa vimos onte como saiu no debate dese grupo de discusión así un pouco especial, como saiu o tema, non? Se familia, se escola. Para falar destas cuestións, temos a dous especialistas, un de fora e outro de aquí, que investigan precisamente sobre isto, un sobre familia e a outra arredor do ámbito educativo. Á miña esquerda teño o sociolingüista bengalí, Onik Nondi, non sei se pronunciei demasiado ben, a quen algún xa tivestes a oportunidade de escoitar nos pasados encontros, noutros foros. Onik nasceu na India, pero na actualidade desenvolve a súa tese de doutoramento en Edimburgo. É de fora, vive fora, e será moi interesante termos a perspectiva de alguén que nos ve precisamente eso desde fora. É investigador en formación nun proxecto da Unión Europea sobre os neofalantes de galego e, ademais, é investigador asociado no equipo de sociolingüística do ILGA, do Instituto da Lingua Galega. É especialista nas áreas de política lingüística, de linguas minoritarias e ameazadas e no ensino de linguas estranxeiras. Participa activamente en conferencias nacionais e internacionais sobre todos estes temas e é autor de diversas publicacións científicas. Os que estivestes polo Facebook dos encontros xa leríades as liñas básicas da súa intervención, pero para os que non puidestes, resumo vos agora moi brevemente que nos vai presentar ou vai falar precisamente sobre un tema sobre o que ele investiga, que son as estrategias para a transmisión interxeracional do galego no contexto familiar e o papel que desempeñan na revitalización e mantemento do galego fora da escola. Deste outro lado, teño a Marta Gómez Ocampo. Ela estudou Ciencias Políticas e a Administración na USC e, ademais, realizou un máster en Xuventude e Sociedade tamén na mesma universidade. Toda esta formación complementase coa súa tese de doutoramento sobre a política lingüística en Galicia, dentro do Departamento de Ciencia Política da Facultade de Ciencias Políticas e Sociais. Ten experiencia laboral como docente externa no máster oficial en Xuventude e Sociedade e tamén publicou, en colaboración co seu director de tese, Antón Losada, un interesante estudo sobre a política cultural na comunidade autónoma galega dentro dun monográfico sobre a política cultural en España. Marta vai desenvolver o relatorio a política lingüística no ensino, o papel dos docentes e dos equipos de normalización e dinamización lingüística. Vai ir explicando a evolución das diferentes normativas que regulan a presenza do galego no ensino e do papel dos docentes que docentes e equipos xogamos antes e agora no proceso de normalización. Entón, primeiro vai falar Marta e logo pasará a Nik a falar sobre as estrategias para a transmisión interxeracional do galego no contexto familiar. Resitúo un pouco mentres entran os últimos contertulios. A ver se ao final podemos ter uns minutos para o debate que debería darse. Pregolles aos dous que se axusten o máis posible o tempo establecido, que era media hora que se lles pediu que falasen. Entón, para que non se alongue máis e despois non queden aquí sós porque vos ataca a fame, queredes marchar, comezamos, Marta, cando queiras. Vale. Bo día, gracias a todos e a todas, gracias aos organizadores dos encontros por convidarme. Como ben falaba Valentina, tanto a familia como a escola son dous eixos fundamentais para a transmisión do galego. Sen embargo, para aqueles nenos e nenas que non teñen o galego como lingua materna e que non o van a escoitar nin no seu ámbito familiar, nin no seu círculo social,
a escola vai a ser o primeiro, ou polo menos o máis importante lugar onde vayan a escoitar e a aprender o galego. Daí ven a importancia que teñen os docentes, os equipos de normalización, no proceso de normalización da lingua galega. Pero non se pode entender o papel que estes docentes, estes equipos realizan se non entendemos como foron e como van evolucionando as políticas lingüísticas e as normativas que existiron en torno á normalización do galego no ensino, porque limitan tanto as cotas que hai para cada unha das tamén van a limitar os recursos e o papel que estes docentes poden xogar. Non me podo ir moi atrás, porque debo asustarme o tempo, pero máis ou menos podemos facer un breve comenzo a finais da ditadura franquista, cando comeza a aparecer reivindicacións a favor do proceso de normalización por toda a xeografía galega, tanto por colectivos políticos como colectivos culturais e tamén no eido do ensino. A Lei de Educación Xeral Básica, que se aprobara nos anos 70, trouxo consigo que se incorporara ao sistema educativo unha importante xeración de docentes que estaban comprometidos tanto coa democracia como o proceso de galeguización no ensino. Xurden importantes proxectos pedagóxicos, aparece Preescolar na Casa, Proxecto Picariños, a revista Vagalume, por decir só algúns exemplos. Que lles faltaba a estes docentes que estaban comprometidos coa lingua? Faltáballes un marco legal, unha normativa que lle dera cobertura para poder impartir as súas clases en galego. Non eran poucos os que o facían, pero fora do marco legal. Daí viñeron a Inspección Educativa e as respectivas accións a principios dos anos 80. Cando en 1981 se aproba o Estatuto da Autonomía e se recoñece o galego como lingua cooficial, xa se dá paso á aprobación polo menos se abre as portas á aprobación dunha normativa ou dunha lei de normalización. Esta lei vai chegar en 1983 e non imos pararnos moito nela, pero podemos destacar 3 aspectos fundamentais. O primeiro, que se establece o galego como materia de estudio obrigatoria. O segundo, que se establece que tanto os nenos e nenas terán dereito a recibir o seu primeiro ensino na súa lingua materna. E, por último, é moi importante, se proíbe a separación dos alumnos en diferentes centros ou aulas por razóns de lingua. Este establecido nesta lei e no decreto que a desenvolve é un importante avance para a normalización, pero os obstáculos cos que se van a topar tanto os docentes e despois os equipos van a ser varios. O primeiro é que esta lei, nin o decreto, non establecían cotas ou materias que tiñan que ser impartidas en galego. Nin tampouco establecían mecanismos que garantisen o cumprimento, nin mecanismos de avaliación. Isto, unido á actitude permisiva de inspección educativa, permitía que a dinámica de incumprimento nos centros, especialmente privados e concertadas, fose unha práctica habitual. E tamén destacar que os docentes atoparon moitas veces entre a espada e a parede, porque a posición das AMPAs nunca foi favorable de todo á normalización. Así como víamos que a CONCAPA, a Federación de Colexios Privados, se mostraba moitas veces contraria á normalización e defendía o incumprimento da normativa, a CONFAPA tivo unha postura máis ben tímida. Ás veces era contradictoria, sobre todo as AMPAs da Coruña, e noutras veces tiña unha defensa máis ben cauta do proceso de normalización. Isto non quita que houbera AMPAs que ven a nivel individual ou ben agrupadas en federacións como a de Ferrolterra, fosen moi activas na defensa do proceso de normalización. Se nos vamos ao eido social, vamos a atopar dous grupos moi diferenciados. Por unha banda, os grupos a favor da normalización, encabezados do que podemos destacar a Mesa pola Normalización, e por outra parte, AGLI, un grupo marxinal que se chama Asociación Galega pola Libertade do Idioma e van a defender posturas totalmente diferentes. Mentres que a Mesa vai a apoiar o proceso de normalización, vai a defender a implantación de medidas que garantan o galego como lingua vehicular no ensino, AGLI vai a amosar unha postura totalmente contraria. O que vai a defender é a liberdade
de elección da lingua vehicular do ensino e vai a considerar todas as normativas que se vayan aprobando en materia de política lingüística un ataque aos seus dereitos lingüísticos. Nos anos 90, pódese destacar dúas decisións fundamentais. O primeiro é que en 1991 se implantan os equipos de normalización lingüística nos centros educativos. Tiveron uns comezos difíciles porque, sobre todo, nos centros privados e concertados foron vistos como un ataque á práctica lingüística que realizaban, onde a presencia do galego era moitas veces anecdótica. Ademais, carecían de formación, carecían de recursos e non tiñan directrices por parte do goberno, nin tampouco estaban coordinados. É moi interesante a clasificación que Veiga García fai dos equipos de normalización, que os clasifica en 4 categorías. Os burocráticos, que son aqueles equipos que simplemente existían porque así o decía a normativa, os anárquicos, que realizaban importantes actividades dentro das escolas, pero que non se preocupaban pola planificación nin pola avaliación desas actividades que facían. Os folclorizantes, que estes sí que eran bastante habituais, que basicamente centraban as súas actividades na celebración do magosto, na celebración do entroido, e, por último, os equipos de normalización puristas, que eran os que estaban máis centrados na realización de actividades e en diluir os prexuicios que existían cara á lingua. No ámbito da normativa, vais aprobar o decreto 247 de 1995, co goberno de Fraga e co apoio de todas as forzas políticas. En resume, pódese dicir que sí, que foi un avance cara a normalización do galego porque sí que fixaba materias e imponía polo menos unha cota a impartir en galego, que era aproximadamente do 33%. Obrigaba os centros a enviar a Inspección Educativa unha listaxe do número de materias e de horas que se impartían en galego, pero de novo faltaban medidas concretas. Non había directrices e non había coordinación que garantisen o cumprimento da normativa. Como poderíamos definir a política lingüística durante estas 2 décadas? Non había planificación, non había obxectivos claros, non había estrategias ben definidas e había unha pasividade de inspección educativa. Os docentes percibían unha falla de interese por parte dos gobernos e a xente dos equipos de normalización percibían que tampouco existía un interese polo traballo que les facían nin por avaliar o impacto que esas actividades que facían tiñan nos alumnos. Isto facía que o incumprimento da normativa fose algo moi habitual durante estas décadas. Un punto de referencia para a xente que está interesada na política lingüística é o Plan Xeral de Normalización. Apróbase no ano 2004 con unanimidade de todas as forzas políticas. É importante porque, aparte desta unanimidade, participaron nel tanto as forzas políticas como grupos relacionados co ámbito da cultura, co ámbito do ensino, e iso lle confire unha maior relevancia. No apartado, porque é un plan moi amplo, no apartado do galego no ensino fai un diagnóstico bastante preocupante. O que ven a dicir é que o sistema educativo non conseguiu dotar ao alumnado da competencia lingüística en galego, que había un profesorado que non tiña un nivel suficiente de galego, que se estaban a incumprir as cotas mínimas asignadas para as linguas, sobre todo nos centros concertados e privados, e que existía un grande obstáculo cara á normalización, que era a existencia de prexuizos cara ao galego. Tamén diagnosticaban que os equipos de normalización estaban relegados a ter un rol consultivo. Non tiña unha estrutura que os coordinase e que os guiase. Algúns obxectivos que se marca o plan para o ensino. O primeiro é acadar a competencia plena do galego do alumnado. Isto, que podía facilitar? Que unha vez que temos un alumnado que ten unha competencia plena en galego, poda despois decidir e optar por ser galegofalante. Acadar o uso mayoritario do galego na docencia e nas relacións escolares e exixir a todos os centros, sen excepción, o cumprimento da normativa. Tamén querían empezar a introducir o galego con máis frecuencia na educación infantil e garantizar que os nenos galegofalantes, nenos e nenas galegofalantes, recibisen o seu primeiro ensino en galego. E no resto de niveis educativos establecían que polo menos
un mínimo de 50% das materias tiña que ser impartido en galego. Que ofrece tamén o Plan Xeral de Normalización como novo? Que establece medidas de avaliación e establece ou otórgalle un novo papel aos equipos de normalización. É dicir, plantexa que a finalizar cada curso académico todos os centros teñen que entregar unha memoria de inspección educativa que vai a servir para avaliar o estado da normalización de cada centro. Nese informe tiñan que constar as materias que se impartían en galego, as medidas que se foron tomando e que impacto tiveron no alumnado. E, por outra parte, o Plan Xeral tamén fala dos equipos de normalización e di que é necesario modificar o marco normativo para que estes equipos podan ter un peso real e efectivo no proceso de normalización nos centros. Se tuviéramos que falar das características que caracterizarían os anos 80 ata 2005 sobre a política lingüística, poderíamos falar de que existe un consenso en canto a definición do problema. Con máis ou con menos intensidade, todos parecen estar de acordo en que o galego está en unha situación de inferioridade con respecto ao castelán e que hai unha perda de galegofalante, sobre todo entre a xente máis nova. Tamén hai un consenso con diferentes niveis de intensidade en canto á solución deste problema. As diferentes normativas que se foron aprobando apoiábanse no establecemento de cotas mínimas de cumprimento para cada unha das linguas. Estas políticas que se fixeron podense denominar simbólicas. Non había directrices, non había obxectivos claros, non había mecanismos de control nin mecanismos de avaliación. E isto favorecía o seu incumprimento. As normativas que se aprobaron durante estas décadas, sí, efectivamente estaban aprobadas por consenso de todas as forzas políticas que lle daban moito valor e os grupos contrarios á normalización, dos que falei antes, como Agli, tiñan un peso marxinal. Todo isto, o que estamos falando agora, vai a sufrir un cambio moi importante a partir do ano 2005. Cando se celebran as eleccións autonómicas no ano 2005, o Partido Popular perde a maioría absoluta e dase paso un goberno formado polo PSDG e o BNG. Unha vez que se conforma o goberno, van a producirse unha serie de cambios na Secretaría Xeral de Política Lingüística. Pasa de depender da Consellería de Educación a depender directamente de Presidencia. Isto, o que lle dá a Secretaría é unha maior visibilidade e un maior peso dentro da estrutura do goberno. Dalle un carácter máis transversal para traballar en máis ámbitos, ten maiores recursos e tamén foi empregado como unha estrategia para diluir os conflitos entre os socios de goberno, que a día de hoxe non é ningún secreto que as relacións entre estes socios de goberno non foron doadas. Iníciase un proceso de negociación para plasmar a norma acordado no Plan Xeral de Normalización e ábrese un período de debate entre as diferentes forzas políticas. Tanto o Partido Popular, PSDG e BNG aportan cada un deles dous representantes e se produce un proceso de negociación dura no que moitas veces se ten que acudir ao que está literalmente posto no Plan Xeral e se chega a un acordo que é comunicado nunha rolda de prensa en febreiro de 2007. Que podemos dicir deste decreto a grandes rasgos? O primeiro, que se vai a garantir que os nenos que falan galego, que teñen como lingua materna o galego, van a poder recibir o seu primeiro ensino en galego. E como se vai a determinar a lingua materna no ensino? Pois a través, vai a determinar o claustro a través dos datos estadísticos do IDE, dos datos da mesa do mapa sociolingüístico de Galicia e dos datos que aportasen os pais. En educación primaria, ESO e bacharelato se establece, igual que no Plan Xeral, que como mínimo o 50% das materias teñen que impartirse en galego e se di que o alumnado terá que empregar a lingua na que se imparta a materia, tanto de forma oral como de forma escrita. O aspecto máis relevante, pese a que se fala moito del, non é que a cota pasara dun 33% a como mínimo un 50%. O máis importante deste decreto radica en que sí que se establecen medidas de control e medidas de avaliación. Por exemplo, os equipos de normalización pasan a ter un papel maior, un papel fundamental na elaboración dos programas de normalización nos centros. Os centros agora o que teñen que facer anualmente é un proxecto lingüístico
que vai ser enviado á Inspección Educativa. E a Inspección Educativa vai a avaliar ese proxecto e vai a velar polo seu cumprimento e avaliar que impacto tivo ese proxecto no alumnado. É algo que parece bastante pasa desapercibido, pero é que é importante, e que nos plans de avaliación dos centros educativos vaise ter en conta o grado de cumprimento da normativa en materia de normalización. Que ocorre? Que a finais de xuño, cando é a hora de aprobar o decreto que en teoría estaba consensuado polas tres forzas políticas, finalmente o PP alega que non que fai caso omiso do ditame consultivo e que abre as portas ao monolingüismo e decide votar en contra. E aquí abres un período tremendamente difícil para a política lingüística. Vivimos en Galicia un conflito lingüístico que nós non percibimos, pero que sí que foi fomentado polos medios de comunicación e polas forzas políticas. Vemos grandes titulares nos medios de comunicación, tanto a nivel autonómico como estatal, e vemos como un pequeno grupo, que é Galicia Bilingüe, con poucos recursos, en teoría, e formada por poucos membros, empeza a ter un protagonismo nos medios de comunicación e empeza a ter unhas movilizacións que teñen un eco moi importante. Isto, unido ao discurso que adoita tanto UPyD, que en paz descanse, como o Partido Popular, vai a ser frecuente que oigamos cousas como imposición da lingua, como algo moi frecuente que tamén Valentina pode escoitar, adoutrinamento dos rapaces no nacionalismo, liberdade de elección. Vamos a escoitar unhos termos que nunca escoitáramos aquí, ou nunca, se os escoitamos, nunca lle dimos pulo. E durante eses anos sí que se lle deu pulo. Fixo un dano tremendo, eso habería que avalialo. A cuestión da lingua chegou a tal punto, a crispación que houve, que no ano 2009, en plena crise económica, foi un dos primeiros temas da campaña electoral e foi unha das principais promesas do Partido Popular, que promete derrogar este decreto e aprobar un decreto que garantise a libre elección de pais e nais da lingua vehicular. Que características tiña esta política lingüística nestes anos tan convulsos entre 2007 e 2009? O primeiro, que xa non hai ese consenso que había en torno ao problema. O problema xa non está para todos en que o galego está nunha situación de inferioridade e que estamos perdendo galego falantes. Aparece outra definición. É dicir, aparece a definición de que hai unha imposición do galego, de que o castelán está a desaparecer de Galicia e que se están a atacar os dereitos lingüísticos das persoas que falan castelán. E tamén desaparece o consenso en canto á solución do problema. Xa non se fala tanto das cotas para cada unha das linguas no establecemento de medidas, sino que aparece unha solución nova, que non é nova porque xa había nos anos 80 xente que falaba isto, que fala da libre elección da lingua vehicular, de deixar nas mans dos pais unha decisión tan importante como a determinación da lingua vehicular no ensino. Isto leva implícito un cambio de percepción sobre o papel que teñen que desempeñar os poderes públicos no proceso de normalización. Van a estar aqueles que siguen dicindo que o proceso de defensa, o proceso de normalización da lingua ten que ser desempeñado polos poderes públicos, pero aparece tamén un discurso neoliberal, se podemos chamalo así, no que dice que o uso da lingua é algo totalmente pertencente á esfera individual e que os poderes públicos ali non teñen nada que facer. Os grupos antinormalización, que na etapa anterior tiñan un papel moi marxinal, pasan a ter un protagonismo tremendo e o papel que xogaron os medios de comunicación foi tremendo e tremendamente importante e tremendamente dañino nesta etapa. Cando se celebran as eleccións de 2009, o Partido Popular recupera esa maioría absoluta e se vai a topar con importantes obstáculos para facer posible esa promesa de libre elección da lingua vehicular. O primeiro, un límite legal. Como vimos antes, a Lei de Normalización prohibía expresamente a separación dos alumnos en diferentes aulas e en diferentes centros por razóns de lingua.
En segundo lugar, porque faltaban recursos. Non había nin escolas suficientes, nin aulas suficientes, nin docentes suficientes para poder levar a cabo un modelo de tales características. Había unha forte oposición política e había unha forte oposición no eido social, cultural e educativo, porque neste punto onde nace a coordinadora de equipos de normalización e dinamización lingüística. A partir de aí, o Partido Popular vai a ter que ir suavizando o seu discurso. Utiliza dúas estrategias. O primeiro, nomear a Anxo Lorenzo como secretario xeral de Política Lingüística. Un sociolingüista comprometido co galego, que defendera e fora moi crítico coa política lingüística anterior. E a segunda estrategia, unha enquisa aos pais de dudosa calidade, pero que sí que foi vendida como unha maneira de xustificar unha decisión que era de permitir a libre elección. Con que escenario se atopa o goberno de Núñez Feijóo? Pois con un escenario no que tiña grandes oposicións. O sea, tiña como a favor o propio partido, ainda que dentro do propio partido había moita xente que amosaba reticencias, e tiña as ampas dos colexios privados. Do outro lado, tiña en conta, como podes ver aquí, tanto a Real Academia Galega, a Nova Escola Galega, os equipos de normalización, sindicatos, grupos de estudiantes, etcétera, etcétera, etcétera. Que vai a facer? O último día hábil de 2009, 31 de decembro, presenta un borrador do decreto de plurilingüismo que é contestado socialmente dunha forma tremenda, tanto política como socialmente. Vai a ir pulindo un pouco que poñese borrador, non moito, e vai a introducir algúns cambios. Que cambios máis importantes hai neste decreto? O primeiro que, sí, a lingua materna que se vai a empregar na educación infantil vai a ser a predominante ao alumnado. O que cambia é quen vai a determinar a lingua materna. Xa non vai a ser o claustro a través dos datos estadísticos, dos datos dos mapas sociolingüísticos, senón que vai a ser mediante unha consulta directa aos pais ou titores. En educación infantil redúcese bastante o porcentaxe de materias que se impartían en galego. E o mesmo ocorre na ESO e en educación secundaria. Un punto que é moi conflictivo deste decreto foi o uso das linguas por parte do alumnado. Mentres veíamos que no 2007 se procuraría que usasen a lingua na que se impartise o galego, este decreto abre as portas a que o alumnado empregase a lingua da súa preferencia, o galego ou o castelán, independentemente na lingua da que se impartise a materia. Os equipos de normalización pasan a ter un papel bastante menor. Ahora chamanse equipos de dinamización e normalización lingüística galega, e mentres que no 2007 tiñan un papel fundamental na elaboración de programas de normalización, cambia un pequeno matiz que aquí van a ter un papel fundamental nos programas de promoción da lingua galega. Dinamización, sin normalización. A avaliación tamén diminúe. Ese proxecto lingüístico que decíamos antes que tiña que ser elaborado de forma anual vai a pasar a ser elaborada cada 4 anos. Pero todas estas medidas das que antes falábamos, que garantizaban o control do cumprimento, van a ser moito menores con respecto ao decreto de 2007. Co cal, volvemos a un escenario moi parecido ao que había nos anos 90. Diminúe o número de materias a impartir en galego, ábrese as portas a que sexan os pais os que determinen a lingua materna e a lingua vehicular, ábrese as portas a que o alumnado poida empregar a lingua da súa preferencia, os equipos de dinamización perden peso e as medidas de control son moito máis laxas, parecese moito máis ás que había nos anos 80 e 90. Este decreto provocou unha reacción social importante e moitos grupos acudiron á vida xudicial. Finalmente, o Tribunal Superior de Xustiza tumbou estes dous artigos tan polémicos, o da consulta aos pais, máis o do emprego da lingua do alumnado, o emprego libre da lingua por parte do alumnado, pero todo o demais queda. O que nos queda agora é unha política lingüística que se parece moito a dos anos 90.
volvemos a recaer nun erro que xa diagnosticou o Plan Xeral. O Plan Xeral xa reconoceu que as políticas que houve nos anos 80 e 90 non funcionaron. Co cal temos unha política moi parecida aos anos 80 e 90, pero con un escenario bastante complicado. Vemos aquí como os orzamentos da Secretaría Xeral de Política Lingüística diminuíron de forma bastante alarmante e despois vemos que todo o peso da posta en marcha destas normativas e do cumprimento recae nos equipos e recae nos docentes, que a base de voluntarismo e de esforzo están intentando sacar adiante diferentes actividades, intentando promover que os nenos adquiran, coñezan o galego e eliminar eses prexuizos. O cal serían dúas as eiras principais co que nos atoparíamos. O primeiro é a falla de recursos. E o máis grave é que todavía resonan os ecos deses discursos tan duros que escoitamos durante os anos 2007, 2008, 2009 sobre a validez do galego, sobre a liberdade lingüística, sobre a liberdade de elección. E son prexuizos que se alimentaron, que todavía siguen latentes, ainda que pareza que non, e aí os docentes, os equipos teñen unha labor moi importante que realizar, porque ao fin e ao cabo non se trata só de que os nenos aprendan a falar e escribir correctamente en galego, senón tamén que poidan diluir os seus prexuicios e que nun futuro poidan adoptar o galego como lingua habitual, que é o que estamos tratando aquí nestes encontros. Así, de xeito resumido así nestes 30 minutos, a evolución da política lingüística de máis de 30 anos para dar paso ao meu compañeiro, Anic, que vai a falar máis polo miúdo sobre o galego e a normalización. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas, Marta, por axustarse estrictamente ao tempo establecido, incluso lle sobraron 3 minutos. Entón, pasamos agora Onic vai nos falar, como vos anunciaba, das estrategias para a transmisión interxeracional do galego no contexto familiar. Como comentaba, porque algúns ainda non estaban cando empecé a falar, Onic de fora, como ben se pode apreciar, vai nos dar a súa perspectiva desde un sociolingüista que ven de fora, que nos mira precisamente desde fora, con ollos tamén de fora que pode dar outra impresión diferente da que temos nós. Bueno, moitas gracias. Antes de todo, bo día. Gustaríame agradecer unha vez máis por darme esta oportunidade de falar aquí nestes encontros, que sempre é moi enriquecedor para min, polo menos vendo unha perspectiva de fora, o que di Valentina. Pero, bueno, que tamén eu considero que o meu galego é sustiño e, polo tanto, por favor, que pido vos disculpa antes que antemán, que, bueno, que xa falamos. Bueno, a miña tese vai polo xeral sobre o tema da glotopolítica de Galicia, máis en concreto na avaliación da política lingüística, en concreto máis sobre por un medio de un enfoque etnográfico, isto analizarase a relación dos pais galegos que a través das súas crenzas, prácticas lingüísticas persoais, individuais, por suposto, desempeñan un papel predominante na revitalización e mantemento do galego fora da escola, concretamente dentro da familia. Pero tamén eu quero asegurar, antes de todo, que o que falamos justamente, bueno, o que escoitamos agora de Marta, que xa que escola e familia non son como dúas cousas distintas, se unifican e como é xa como imos falar ao longo da presentación. Pois aquí, en esta diapositiva, aquí vos presento algunos comentarios e notas da prensa, o que atopamos justamente cando publicou os primeiros datos os de 2013, os datos de IGE, que como o tema de importancia de familia, de repente colleu unha atención ao nivel autonómico, nacional e internacional no meu contexto. Pois, seguir máis adiante, as minhas preguntas principais son: cales son as estrategias postas en xogo polos pais pro-galegos para a transmisión interxeracional do galego? Cales son os resultados destas estrategias?
e cales son os factores principais que influyen no éxito ou fracaso desa estrategia. Trátase dunha cuestión das decisións das nais e pais ou existen factores sociais e estruturais que son máis macro nese sentido que determinan os resultados. Estas preguntas analizaranse dende a perspectiva da política lingüística familiar. Entón, antes de definir que é política lingüística familiar, gustaría dar unha pequena revisión sobre o tema de que defino de política lingüística. Bueno, política lingüística no seu sentido máis próximo refírese a calqueira decisión ou elección feita sobre a lingua segundo as necesidades de nivel persoal, familiar, empresarial, estatal ou nacional. Neste sentido, política lingüística familiar defínese como as decisións explícitas e implícitas que os membros adultos da familia, pais, avós, entre outros, que toman decisións sobre o uso lingüístico e aprendizaxe das linguas dos nenos no ámbito familiar. Pois, agora, mirando ou intentando relacionar entre macro e micro, como? Es que como os responsables da política lingüística do nivel macro, que é o nacional, utilizan diferentes recursos ou estrategias influir sobre o comportamento dos actores nos niveis meso, que é máis institucional, ou pode ser de escolar, e tamén o micro. Por lo tanto, os actores no contexto familiar, en este caso van ser os pais, que na maior parte dos casos seguen política lingüística nacional no nivel micro por inercia. Eses actores, se están en desacordo coa política lingüística nacional, poden elaborar a súa propia política lingüística de resistencia dende abaixo para combater as ideoloxías dominantes. Segundo Spolsky, a política lingüística ten tres apartados que están bastante interrelacionados entre eles, que son prácticas lingüísticas, que pode ocurrir dentro e fora da casa, ideoloxías lingüísticas baseadas nas crenzas da comunidade e xestións lingüísticas que planificación en todos os niveis, que podría ser ao nivel persoal e podría ser ao nivel familiar e tamén ao nivel máis macro. Pois, como foron as últimas 3 décadas da política lingüística en Galicia? Xa Marta deu unha descripción bastante elaborada, polo tanto, eu non me meto moito en isto, pero simplemente quero dicir que a política lingüística, dende o principio, o que podemos ver que non houve unha implementación aceitada polo parte do goberno, porque xa falamos disto, e o goberno desenvolveu unha política lingüística de baixa intensidade, o que dixo Anxo Lorenzo. Pois aí, no concreto, no caso do decreto de plurilingüismo, porque sabemos que os últimos resultados, entre 2008 e 2013, a porcentaxe dos nenos que non falan galego nunca incrementouse ata chegar ao punto máis alto de 47,9%, segundo os últimos datos de IGE. Pois, na miña investigación, a recolla de datos, eu polo menos o que vou presentar aquí, porque xa presentei nos últimos encontros, eran máis entrevistas persoais. Neste caso, vou presentar dos datos dos pais e nais pro galego, que de 2 grupos de discusión que realicei que se realizaron aí en Santiago de Compostela e en Vigo, en 2014. Pois, en Santiago, 14 e 15, claro. En Santiago, o traballo realizouse cos pais que levan os fíos e fías as 2 escolas infantís financiadas por cooperativas que utilizan só galego como a lingua de instrucción, como a Escola Semente e Raiola. En Vigo, as familias que participaron teñen os seus fíos estudando en distintos centros públicos. Os pais que entrevistei para este traballo, na maior caso, pasaron polo sistema educativo de Galicia a partir do 1975 e viveron as primeiras políticas lingüísticas da autonomía. A maioría deles son neofalantes activos que utilizan galego en todos ou na maioría dos seus ámbitos. E para poder entender a práctica lingüística, realizouse tamén un Family Language Audit, que xa expliquei o ano pasado, tamén o digo que como un xeito de autoetnografía con 4 familias. Aquí vos presento unha descripción das familias que
por lo menos que o de autoetnografía foi nunha función que eu pidín aos pais que despois das entrevistas e todo, que sea alguén de eles que gravan os fillos bueno, en diferentes actividades para entender como falan dentro da casa. Aquí vos dou un pouco de idea que como están grabando. Día 22 de abril de 2015. Estamos na hora do almorzo. E acerquei o bebé. Que faz co bebé? Acercándolo porque está soindo. Ai, porque está soiño. A ver. Pois pasamos ao próximo. Estou escoitando o que me diste. Que nas laranxas. Estou te preguntando, mamá, con quen fuches no autobús. A Isabel a iglesia. Non fuches con Matilde? Mas que le para esquiar. Ah, é verdad. Se non me acordaba. 50.000 tatuajes. 50.000 E a terceira da familia de Montero. Non que fixestes agora cando saístes? Pois xogamos o balón e cando estamos xogando a punta de xogar o balón, caín. Caíches enriba do balón? No. Pisaches a pelota, va que sí. E pisei a pelota e caín. Pero iso foi o grande accidente que tiveches hoxe pola tarde. Ese foi o grande accidente que tiveches hoxe pola tarde. Sí. E por iso estabas a culpa. Pois aquí acabo de presentarvos que estes tres documentos entre todas estas familias, aquí presento vos tres, non? Nestes casos podemos ver que os nenos que ainda ten como entre 3 e 5 anos, ou que algún, por exemplo, a familia García, que eles teñen un neno de 9 anos, que están aí na casa, polo menos están ainda en diferentes actividades falando en galego, vale? Pois seguimos máis adiante e vemos que como é a situación e a experiencia que tiveron elos. Entón, falando do sistema escolar, que antes se falou Marta, entón vou coller a partir de aquí que opinan os pais que ven na escola, se fora a escola como un factor de legalización, lo que realmente atopamos en diferentes comunicacións da prensa de parte do goberno e realmente funciona na base unha cousa distinta. Por exemplo, Elena, unha nai, comparte a súa experiencia, que di que, segundo ela, que a escolarización non lles dá o mellor suficiente ferramenta para poder falar galego con fluidez. E polo outro lado, Sabela é unha profesora de galego nunha escola, nun instituto, máis Inma, que tamén outra nai, Paloma e Sabela, no grupo de discusión de Vigo, comparten esa, que concordan, polo menos, nesa idea, que no momento que os nenos que chegan á escola, no instituto, xa se relacionan en castelán. Sabela tamén di onde se desgaleguezan absolutamente, na escola. Claro, seguimos máis adiante, o contorno social se un factor de legalización ou desgalegación, claro. Entón, nese caso, nun contexto de Vigo, Sabela está compartindo unha pequena anécdota que cando ela levou a súa filla para xogar no parque, pois eso é coito que xa falei en outros ámbitos tamén, encontrei que moitos pais galegos xa compartiron esas situacións que atoparon cos nenos, non? En diferentes sitios, xogando con outros nenos, que xa está como unha cousa de e tú falas galeguiño, algo así, como se di, que como xa vacilando, non? Entón, pois, polo outro lado, tamén Dario, que é o seu marido de Sabela, que subraya esa parte de inconsciencia dos nenos, non? Entón, Xoán, que tamén o din que, despois de unha certa edade xa fan o cambio, entón xa explican como cando chegan os 8 ou 9 xa fan o cambio, non? Entón, nese caso, Sabela di que, efectivamente, que vai falar castelán. É unha realidade sociolóxica que atopamos no contexto galego, especialmente nas cidades. Os contextos urbanos e semiurbanos. Entón, cales son as estrategias que puxeron os pais para combater esta situación? No contexto de Elena, que ela di que ela prefere falar co seu fillo, que para desenvolver un prestixio sobre a lingua minoritaria. Nese caso, por exemplo, que ela está falando sobre unha anécdota que o seu fillo, que moitas veces
volveu a casa e decía que hai momentos, ás veces, que estou incómodo e prefiro pasarme o castelán e non sei que facer. Entón, claro, como pais, eles te están tentando que polo menos non tamén pasamos desta situación para poñerlo no mesmo sitio, que foi unha experiencia para compartir e tamén que di que os teus amigos vente querer igual. Os que te queren non te queren por iso que non fales unha lingua distinta, alguna cousa así. Non simplemente, que segundo ela, que non simplemente educámoslo en galego e para adiante, senón, de alguna maneira, sabemos que se vai enfrontar con isto. Por outro lado, Darío tamén en Vigo comparte esa idea de ter un prestixio da lingua minoritaria dentro da casa. Unha das outras estrategias que xa empecé a falar no principio era como xestión lingüística. Xestión lingüística, un grupo de Escola Semente de Raiola que organicei aquí, esta nai que leva o seu fillo, a súa filla, creo que a Raiola, ela di que eles fixeron como un grupo que para que os pais poden, un grupo en WhatsApp, que realmente que eles comunican entre eles para que os nenos poden xuntar para xogar xuntos. Entón, é como ter como algo controlado nese sentido o ambiente lingüístico, para que os nenos se relacionan en galego. Pois, polo outro lado, Helena, que subraya outra cousa que o tema do medio de comunicación, especialmente a tele. Segundo ela, que a tele pesa moitísimo, entón os deberes que fan os pais, que ir a buscar a biblioteca, como din aquí, que vou ir a biblioteca buscar películas e outras cousas, outros recursos para utilizar o galego. Que uno no contexto de Santiago, por exemplo, que uno dos pais neofalantes que subraya ese tema tamén, que como os nenos poden falar o galego correcto, que, claro, é unha cousa de debate aínda, pero que di que o tema dos pronomes. Pois eso xa é unha cousa, un debate aberta, eu simplemente estou a citar o que atopei no traballo, non? Pois isto que o que di que o pai que sempre correxía antes, unha experiencia que en moitos casos eu vin que outros pais tamén o comparteron naquela. Pois chegando ao nivel da conclusión, eu o que... Ben de tempo, non? Vale. Entón, a análise dos datos que presentei ao longo deste estudo, deste traballo, demostra que no contexto sociolingüístico de Galicia, especialmente, bueno, o castelán posee un maior capital social e poder simbólico co galego. Como lingua predominante no exterior, a través do seu control xenomónico que existe do castelán, está creando incongruencias e contradicións nas prácticas lingüísticas dentro da casa. Os datos xerais deste estudo tamén confirman que a casa se converte en un complexo contexto de continua negociación entre galego e castelán, especialmente no contexto dos pais onde o pai o mellor fala galego e nai fala castelán, ou ao revés, alguna cousa así. Ainda que moitos pais e nais que son pro-galegos desenvolven unha política lingüística de resistencia dentro da familia, que máis de abaixo arriba, a prol do galego, a través das súas prácticas lingüísticas individuais, na maioría dos casos, non conseguen que os seus fillos continúen falando en galego. Sabemos algúns exemplares antes. Pola outra banda, algúns familias con nais e pais neofalantes activos, aínda que conseguen que os seus fillos falen galego durante os primeiros anos, como estamos mirando, a situación muda en canto as nenas e nenos se consciencian que falan unha lingua distinta que dos outros compañeiros. Pois, baseado de todo isto, eu tentei ofrecer polo menos un modelo sobre a política lingüística familiar, que cales son os aspectos que realmente influye. Entón, empezando de isto, a mí me gustaría aquí levantar un pouco, se podes ver, porque por eso pasei o papel este. Todo o mundo ten a fotocopia? No, eu non, pero pregunto se teñen por aí porque se pasanse para atrás. Bueno,
eu empezo que se miramos o contorno exterior, xa podemos ver que temos a historia dos pais, o contexto sociolingüístico, socioeconómico, pero non é unha cousa lineal, porque cada cousa está influindo cada cousa. Se ves que cada apartado está ligado con o outro, porque sinceramente está influyendo un lado para outro. Entón, se podes ver que o contexto sociopolítico, o contexto sociocultural, tamén hai un coñecemento sobre o bilingüismo social e a experiencia persoal dos pais. Por outro lado, tamén temos un ambiente especial que tipo de recursos temos dentro da casa, que os nenos aprendendo dentro da casa, é unha forma para mirar que como máis ou menos temos o contorno de fora, non? E logo xa temos a lingua dos pais, que é tamén un factor importantísimo, e tamén o historial dos pais, que como foi o seu desenvolvemento familiar ou escolar, ou como seis, como agora actualmente como se atopan, non? Entón, claro, agora miramos na perspectiva que temos a política lingüística, que xa falei de os 3 factores importantes, que son a ideoloxía lingüística, que realmente está controlada por a intervención, bueno, que xa aprenderon de unha forma que xa están, de unha forma, levan a ideoloxía con eles. Entón, a intervención lingüística, que, bueno, o espazo entre ideoloxía lingüística e xestión lingüística, que moitas veces determinan que ideoloxía lingüística ata o camiño de xestión lingüística depende de certos factores. Estos factores, por suposto, que depende das capitais das familias, que tamén un concepto de Bourdieu, e rede social dos pais, expectativas que levan, diferentes modelos de PLF ou política lingüística familiar que levan os pais. Entón, logo máis adiante, sabemos que hai ainda unha cousa que temos que aceptar, porque no contexto exterior, no contexto de política lingüística macro, moitas veces é moito máis claro o concepto entre xestión lingüística e práctica lingüística. Pero no contexto da casa, eu teño que aceptar isto porque ainda estou. É unha teoría en desenvolvemento, entón ainda non cheguei ao final para decirvos que é así. Non pode ser. Entón eu digo que isto no contexto da casa moitas veces non se nota moi claro, porque xestión lingüística moitas veces intervén con práctica lingüística, porque moitas veces os pais ese control non está moitas veces visible, porque hai que facer un traballo moito máis interno, moito máis mirar sobre, especialmente cara a práctica lingüística. Pois, isto é máis ou menos, deixo-vos para debatir, porque así vou acabando, xa podemos falar máis adiante. A segunda parte da conclusión, o que falamos antes, a política lingüística institucional. Unha das ferramentas máis importantes da normalización lingüística é a planificación de estatus das linguas minoritarias, que se podría conseguir a través da implementación real dunha política lingüística pro la lingua minoritaria. Ou, non obstante, dende o comenzo da autonomía, aínda que existía unha política lingüística nos documentos oficiais, como xa falamos nesta mesa anteriormente, non houve unha implementación aseixada por parte do goberno, que facilitarase unha política lingüística de baixa intensidade cara ao galego, non? Entón, polo tanto, aínda que o coñecemento do idioma recibiu un impulso nos últimos anos, o seu capital simbólico e cultural segue ser reducido na sociedade galega. Esta condición pódese mellorar creando pontes entre a escola e a familia. Claro, que son os lugares maioritariamente onde a implementación da política lingüística ten lugar na práctica día ao día. Entón, volvemos na pregunta onde empezamos, que realmente é un papel de familia ou... Sí, bueno, vou ler, por exemplo, o que di Xesús Vázquez de Abade, neste caso, que o problema non é de índole escolar, o problema é que unha vez que sae da escola, nos ámbitos máis inmediatos de xogo ou familiares, non se emprega o galego. Ou tamén o concepto o que fala, por exemplo, o director de Real Academia Española, Dario Villanueva, que di que é unha cousa de compromiso individual e tamén unha cousa que con el idioma que la transmisión a los hijos en el ámbito familiar. Claro, entonces, realmente en estos dos contextos podemos ver que están a pregunta, o discurso máis grave o que sale que se familia é como responsable único. Temos que mirar agora que
que nesta presentación, o que falei justamente anteriormente, que realmente son os factores importantes que solamente a familia é responsable, ou hai cousas máis grandes e no maiores que os factores máis externos que realmente o determinan. Pois aquí vos deixo e así empezamos a debatir a ver que vos parece. Moitas gracias. Ben, moitísimas grazas, Soni, que Bueno, xa estou tanto tempo que incluso lle sobrou. En bengalí sería onek dhonnobad, e un agradecemento de parte dun bengalí, polo tanto poño antes o bengalí, porque ao final son nacionalista bengalí. Creo que temos que agradecer tamén o seu galego xustiño, como lle chama el, que nos dera que todos os que hai aquí, non aquí neste foro, senón aquí en Galicia, oriundos tivesen así este galego tan xustiño. Entón, agora queda aberta a quenda para preguntas, comentarios e todo o que queirades. Como empezamos 15 minutos máis tarde, pois temos 15 minutos, non? Non sei onde está, non? 15 minutos temos a maiores. Ou non sei se temos tantos. Para quen teño que mirar? Para quen teño que mirar? Boas, eu cheguei un poquinho tarde, discúlpome que veño de dar clase, vin correndo, non puiden oír todo o que expuxo Marta, ainda que coñezo o traballo que temos falado del. Eu teño dúas cuestións para pôr sobre a mesa, unha para Marta, outra para Ónic, bueno, un pouco para saírnos do tópico, porque moitas das cousas que se dixeron aquí pois, son máis ou menos compartidas para escapar un pouco das reflexións máis oídas, non, sobre isto. Unha, en relación co que comentaba Marta, eu creo que na estrategia da nova política lingüística que se comeza a incubar no 2007 alrededor da idea da liberdade de lingua, de contra a imposición do galego, unha das pezas que a mí me parece que foi máis efectivas é a cuestión das familias, precisamente, e a consulta ás familias. Eu non teño... Pero teño moi claro que foi unha manobra non lexítima, entre outras cousas, porque a consulta, como dixo o Tribunal Superior de Justiza de Galicia, non podía ser un subterfuxio para que a Administración refugase as súas responsabilidades e, ademais, estaba mal feita. O sea, non estou defendendo en absoluto a consulta, claro, non? Pero, en cambio, teño dúbidas a resposta social, a resposta que se lle deu desde o sector pro lingua, pro galego, a esa cuestión. É dicir, non o tive claro desde o comezo, ainda que non o digo en voz alta ata agora, porque naquele momento non me parecería oportuno sair con isto, pero agora non teño moi claro que a resposta de dicir os pais e as nais non teñen nada que dicir sobre isto, eu non, sinceramente non o teño claro. Nós fixemos un inquérito no Consello no ano 2010, que ti coñeces tamén, sobre as opinións, que era sobre opinións, e unha das cuestións era sobre isto, sobre que opinaba a xente que sería o mellor para o galego no ensino, se fose todo en galego, se fose todo en castelán, dependendo da lingua dos alumnos ou conforme a opinión dos pais. Tiveches o inquérito e ves que a resposta máis favorable é o que digan os pais. Non é a maioría, pero é a resposta que ten, digamos, a opción que ten máis respostas favorables. Esta era unha cuestión para ti. E outra para Ónic, xa o teño falado con el en particular, pero tamén eu quero pôr aquí en público. Eu creo que cando os pais e nais queixan de que os centros educativos, no nivel que sexa, pero sobre todo en infantil, ou antes incluso, actúan nun sentido castelanizador, non é só ou non tanto, e ás veces ni siquiera en absoluto, porque a presenza do galego no currículum ou na lingua da docencia sexa maior ou menor, senón polo tipo de redes de relación que se establecen dentro deses centros. Eu digo tamén como pai, por tanto, con experiencia propia sobre isto. Non era tanto unha cuestión, ainda que no meu caso foi importante, pero noutros non é tanto unha cuestión de que a tua filla vai á escola e como lle ensinan a ler e escribir en castelán, pasas o castelán. Non. Quizáis tan importante como eso ou máis é que os rapaces ou rapazas os que se relaciona no patio teñen como lingua o castelán. Entón, no estudo de Ónic, eu creo que aí queda unha especie de gap, que
no? Que ele mesmo sinala con respecto ao teu que di entre a escola e a familia. Entre a escola e a familia está isto, a lingua dos pares. No? Eu pedíamos unha reflexión sobre isto. Sí, con respecto ao das consultas á familia, vin ese estudio, sí que había unha porcentaxe moi alta de pais que consideraban que sí que tiñan que ter peso a súa opinión. Non discuto isto, pero o que sí que está en riba da mesa é que esa opinión que se plantee que se teñen que ser as familias ou non as que teñan peso, cando ese deber é dos gobernos, non tanto das familias. Se favoreceu o discurso do peso das familias e por eso sale ese porcentaxe alto. O que habería que fomentar é esa visión de que ten que ser os poderes públicos os que tomen certas decisións. Non sei se me explico, pero non se pode decidir, o sea, deixar unha decisión tan importante como esa na familia. Ese debate que houve nos anos 2007, 2008, 2009 sí favoreceu que... Claro. A ver, eu non creo que non coloco tanto a cuestión no debate legal sobre o un asunto que está claro que a administración é que ten a potestade e o deber de sinalar isto, senón me refírome ao debate público. É dicir, para min é evidente que esa xogada, desde o punto de vista da política lingüística nova, que simplemente é unha xogada intelixente, e o que non teño tan claro é a resposta que se lle dá a eso sexa tan intelixente. É dicir, de alguma maneira a resposta é non, as familias, máis ou menos como acabas de dicir ti, as familias non teñen que dicir, é a administración. Bueno, estábamos descargando o peso da responsabilidade das familias con esa resposta, por unha parte. E por outra parte, como é recibido isto socialmente? É dicir, eu creo que, entendes, non tanto, non nos quero discutir no plano legal, sino no plano de como funcionan esos argumentos no debate público. Claro, sí. A resposta iba máis ben polo plano público, o debate social que hai en torno a eso. O plano legal xa o dixo todo o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Bueno, moitas grazas pola pregunta aquí, que sobre todo xa aceptou el tamén, eu tamén o digo, porque iso que é unha cousa que unha persoa cando empeza a facer unha tese ten algún certo tipo de ideoloxías na cabeza, unha hipótese, pensa que vai ser desa forma, pero claro, que ves que responder unha pregunta así que realmente si cambiando o idioma de instrucción, claro, é distinto que realmente o que está en uso. Claro, na escola tamén me gustaría me ensinar, cando fixen traballo de campo en diferentes escolas, por exemplo, o de Bertamiráns, eu vin que os nenos, fora da aula, dentro da aula, claro, é galego, fora de aula, castelán, e moitos profesores tamén. Sen embargo, algunas outras experiencias, por exemplo, fixen un traballo de campo así como para mirar que como é o concepto de diferentes escolas que collen esa perspectiva de Icastolas, entón fun a ver en País Vasco como é Icastola. En atopei unha cousa que pareceume interesante, que os profesores tamén estaban a falar en euskara. Entón, claro, os nenos, dentro do ámbito de escolar, están continuamente falando euskera, pero é un contexto distinto. Entón, non podemos implicar o mesmo con contexto porque unha cousa por política lingüística é bastante contextualizado sempre. Respondendo a esta pregunta, que quero repetir de novo, que hai factores moito máis externos e grandes o que podemos mirar que realmente está dominado por castelán. E isto é unha cousa de planificación. Unha planificación non vai ser de un día para outro. Entón, claro, como de repente un día para outro non foi a situación actual o que atopamos no contexto galego, eu coido que a resposta estará aí. Hai que facer os esforzos para que se cambie esta situación. Eso pódese facer polos dous lados, non pode ser solamente pola escola ni pola familia, tamén hai outros externos, outros contextos. Pero sí, acepto o gap que existe, o que dixo aquí que sí, claro, eso existe porque non dou feito o enteiro nese sentido.
Pero ainda é unha cousa en desenvolvemento, porque non para na tese, para máis adiante, non sei cando, pero sigo traballando no contexto de postdoc e a ver xa para mirar máis cousas, non? Non sei se respondín ben a pregunta. Sí, tampouco é tanto unha cuestión do teu traballo, sino unha cuestión para todos. Sí, é unha pregunta... Falamos moito da lingua de instrucción, que evidentemente é importantísima, non se vai discutir eso, pero sabemos os pais e nais que temos esa experiencia, que o problema non está só aí. Entón, que eso tamén merece unha reflexión. Que se pode facer nese terreno? Non tens que responder o ti. Sí, home, pero... Sí, simplemente unha pequena reflexión que atopei, polo menos en 2 sitios, tanto en diferentes sitios eu fixe no traballo do campo, non? Entón, tanto en Vigo e Santiago, encontrei unha cousa interesante que os pais din semellantes experiencias, que os seus fillos séntense como fuera de línea, por falar unha lingua distinta, como acabamos de falar tamén tíos e taches moitas veces nos seus traballos sobre acto de identidade. No momento que os nenos xa desarrollan a súa consciencia, xa ten un acto de identidade, aí cambio da lingua empeza. Pero é unha cousa importante que temos que mirar, que factores hai realmente que están determinando o contexto de fora que realmente os nenos pensan ese cambio e nunca se senten diferente. Entón, claro, ninguén quere vivir nunha isla separado, non? Entón, claro, eso é entendible. Pero hai que cambiar estes xeitos, eso é importante. Ben, a ver, Manu, non sei cal dos dous ao mesmo tempo, levantaron a man, así, un calquera. Eu quero incidir sobre o tema da resposta que a administración ten que dar realmente ao problema, non? Desde a túa, en fin, acabas de comentar que estiveches nas Icastolas vascas e tal, non? Polo que deduzo do teu currículum, pois tamén tens que coñecer un pouco a experiencia escocesa. Entón, realmente, se se compara o que está facendo, o que leva feito e o moito que lle queda por facer a administración galega no tema con outras, que tipo de medidas na experiencia, que tipo de ter, digamos, polos casos comparados, quedalle por facer aínda a administración galega? Eu teño a miña opinión propia, evidentemente, creo que faltan moitas cousas, pero medidas puntuais na túa experiencia comparada que teña aínda que facer o goberno galego neste tema. Alguna opinión que ti poidas ter? Gracias. Moitas grazas pola pregunta. Antes de todo, quero aclarar que eu, aínda que viven en Escocia, bueno, supostamente que teño contactos, pero realmente nunca tiven a oportunidade de investigar coa profundidade o contexto. Bueno, tampouco, que foi unha cousa simplemente un enlace porque saber que como é, porque cando unha persoa, das persoas que estou entrevistando que me di que estamos seguendo o modelo de Castola, entón claro que xa quero ver que como é, entón para saber un pouco tempo que teño para facer unha tese de 3 anos, acabarlo e punto, non? Entón, en ese momento, bueno, claro, volvendo á pregunta, a min me parece que o prestige planning, o que chamamos, que a planificación de prestixio é moito máis importante nese sentido, que realmente, que falamos antes, na miña representación tamén, que unha cousa de, no contexto das linguas minoritarias, especialmente o desenvolvemento do capital simbólico da lingua. É moi importante. O capital cultural, que realmente a xente que se sente ese prestixio mentras falando a lingua. É unha cousa da administración, claro. É un proceso a través de cousas culturais, por exemplo, ou é un proceso que tamén é escolar, porque escola é un factor moi importante nese sentido, porque desenvolve cousas ideolóxicas, aclara tamén. Entón, o sistema escolar é importantísimo para nese sentido. Se miramos, bueno, vou un pouco atrás nese sentido. Eu diría que moitas veces, moitos informantes xa me avisaban que xa estudaron antes, que decían que o sistema escolar era en castelán. E tamén que moitas veces reciberon golpes por falar galego. Entón, claro, que moita xente nesa etapa, por esa represión que tuvo ao longo de tantos anos, que tuvo un efecto tamén o desenvolvemento do galego. Se non sei se respondo ben un pouco a pregunta. Gracias. Manolo. Moi brevemente, tirando do fío
que encetou Quique sobre a argumentación. Si, ás veces eu creo que no noso ámbito, creo que vivimos nun mundo endogámico demais, conformámonos con argumentar honestamente, que xa nos parece moito, razoablemente, que xa ainda nos parece máis, pero esa última peza, argumentar socialmente, inteligentemente, creo que non a temos ben considerada, non a temos asentada. De tal maneira que moitas das nosas argumentacións funcionan ou ben na nosa contorna ou ben unha vez que alguén ten 5 minutos para escoitarnos, pero non a golpe de titular. Efectivamente, un titular que diga que a normalización lingüística ou a xente da normalización está en contra de que os pais decidan sobre en que lingua, é demoledor, ainda que ti despois podes decir, unha persoa que veña aquí, ao mellor despois de 2 días, é capaz de entender o que nós pensamos, pero ten que ser 2 días e atender bastante ben. Entón, bueno, era unha consideración á marxe que, tirando do fío de Quique, nada máis que iso. Sí. Falando deso, esa argumentación da que falas, eu sigo insistindo que non ten que vir só de nós, sino que a administración sí que ten que favorecer. O sea, aparte de que ten que facerse responsable da normalización, tamén terá que facerse responsable de reverter o discurso que tuvo desde o ano 2007, porque boa parte desos presuizos que rexurdiron, xa existían e se alimentaron, foi por unha estrategia política que mantiveron. Entonces, o noso discurso social, perfectamente, pero quen chega ao noso discurso social? A xente do noso alrededor. A que lle pode chegar máis o discurso é quen ten os medios económicos e o medio para chegar a toda a xente. Esa é a administración. Entón, aí penso que o goberno debería, non só pola responsabilidade do proceso de normalización, senón pola responsabilidade dese discurso tan nocivo que tivo cara a lingua, debería encargarse dese aspecto que ti dís, dese discurso a favor do galego. Non sei se axuda ou responde de alguma maneira o que me estás comentando. Eu non sei se hai alguén que queira, ademais eu quería preguntar precisamente a xente que está no ensino, que está aquí na sala, se quere fazer algunha apreciación sobre o que propuxo Quique antes, de se realmente o número de horas en galego axuda máis, menos, nada, pouco ao proceso castelanizador que sí que sabemos que se produce dentro do ámbito educativo. Se influen máis os pares ou as horas que se dan en galego. Non sei se alguén quere fazer algún comentario alrededor diso. Non, eu só quería facer unha precisión antes de que continúes, porque eu creo que sí que é un tema que hai que tratar con bastante cuidado. E sí que o discurso, hai moito discurso por aí que se oi que realmente nós, unha xeración como a miña, que eu asedín a primeira clase de lingua galega en sexto de EXB, daquela EXB, pois non tiñamos ningunha hora absolutamente de galego antes e todos falábamos galego no patio cando saíamos fora. En cambio, agora falas de galego na casa, pode o profesor falar galego e saen para fora e falan castelán, non? Entón, entón, iso pode levar a decir que o número de horas en galego realmente non influe. Pero aí hai unha base importante e moi perigosa, que é que o número de horas en galego que dá competencia. Onte no debate que había aquí, da competencia e da prestixio, que creo que é fundamental. Eliminar o galego de determinadas materias ou prohibilo en determinadas materias crea unha consciencia social non só nos alumnos, que non son moi conscientes, pero sin nas familias. Entón, eu creo que iso é fundamental, é dicir, xogar con, bueno, o número de horas é máis, menos importante, eu creo que non hai que ter moito cuidado co debate, porque sí que eu creo que interesa que se apoie ese discurso de, bueno, antes nós falábamoslo no patio, mas non tiñamos horas de galego, pero non é iso, porque para chegarmos ao estándar do galego, a nós custounos, eu estou ensinando cousas que aprendín con 20 anos na facultade, estou ensinando aos meus alumnos de 12. Entón, eu creo que iso hai que ter cuidado, sobre todo a nivel de prestixio.
do que supón, do que supón que haxa aulas de galego normalizadas, que poidan aprender tecnoloxía en galego, que poidan aprender calquera cousa en galego. Creo que ten ese... Non sei, ti vas contestar algo ao respecto? Se non hai palabras, sí, a ver, tampouco quero cansarvos que levades aquí toda a mañá, pero eu creo que hai que distinguir, Valentina, entre, evidentemente, o que ti sinalas moi ben, o discurso público, sería un pouco disparatado e contraproducente sair agora eu ou nós daqui, bueno, tanto ten que haxa máis ou menos, non, isto non é, evidentemente, que haxa unha presenza masiva do galego é importantísimo, é básico e, por tanto, eso non se discute. Pero ti sabes tamén como a mí que imos a Euskadi e imos a Cataluña, sobre todo Cataluña, e escoitamos moi parecido ao que escoitamos aquí. Que ali o catalán é a lingua xeral da instrucción, pero no patio a lingua máis usada é o castelán. Por tanto, entre nós non temos por que escamotear este debate. Eu creo que é un debate importante, non? Mas tamén coa experiencia que temos como pais, e como nai ou como pai, e sabemos que a lingua de pares, a lingua que falan informal entre deles, é importantísima. Fundamental. É importantísima. Por tanto, eu o único que pretendía era colocar este tema no foco, non restar a importancia ao outro, senón recordar que tamén está este, non? Pero creo que habería que valorar de que maneira se pode influir aí, sin nunca mesturar o tema de que realmente o número de horas en galego non... Sí, que pode ser que haxa nenos que teñan un profesor que tanto todo o curso lles fala galego e non lles inflúa realmente moito. Pero, bueno, eu creo que unha cousa é a dinámica que teñen adestrada e outra cousa é que, no fondo, sempre pode quedar algo, pero é o mesmo, poden ser apreciacións. Eu creo que nunca se debe mesturar unha cousa ca outra. Xa, bueno. Creo que teñen que ir á parte. Estamos de acordo, pero ti lestes mo revés. Pero, bueno, iso é outra parte do asunto. Si hai. Porque eu estaba falando da importancia da lingua fora da aula e ti... Sí. Me recollesme como que está... Leste mo revés. Bueno, e outra cousa, o argumento das familias, retomando esta pregunta que lle facía a Oni, que, bueno, me acordo como estaba este señor que estaba aquí, acaba de marchar. Falando do modelo de Euskadi, volvendo ao tema das familias, xa sabemos, porque xa se falou aquí, xa trouxemos, ademais, responsables da política lingüística e educativa do País Vasco, e todos os que estamos aquí sabemos que o modelo de lingüístico euskera é de libre elección. É de libre elección, a ver se nos enteiramos disto. Que ali funciona, que os pais son os que din que tipo de modelo educativo lingüístico queren para os seus fillos e fillas. Ou non é así? Estou moi confundido. Entón, a ver, isto danos para volver á cuestión que eu vos decía dese ata que punto estamos atinados en descargar a responsabilidade lingüística das familias. Non porque queiramos eximir de responsabilidades ao goberno, en absoluto. O que está legalmente está moi ben e ten que ser así, ten que ser a administración a responsable e a que ten que fixar as horas. Eso non se discute. Estou falando de un discurso que relativiza e que incluso combate, como sinalaba Manolo, esta cuestión da responsabilidade das familias. Bueno, o exemplo do euskera parece que vai noutro camiño. Antes de... Sí. Como todos sabedes, creo que para que unha lingua viva necesita medios para sustentarse. Eses medios, obviamente, tienen que ser tamén medios de comunicación. Se unha lingua non ten medios de comunicación, pois mal asunto. En galego estamos vendo que a perspectiva mediática en torno ao galego é moi feble. Entón, a miña pregunta, non quero aquí eu facer unha... é simplemente dirixida a eles, por que credes que non hai grandes medios de comunicación en galego hoxe no país? Isto é unha cuestión. E a segunda é, se credes que a politización da lingua está influindo hoxe en día en que perda febleza de cara ás novas xeracións. Gracias.
Bueno, con respecto aos medios de comunicación, darche toda a razón. Había, fai uns anos, algún que outro medio de comunicación de calidade en galego, xa non está. Eu pregunteime moitas veces por isto, por que non hai estos medios de comunicación? E a verdade non sabería darche unha resposta. A resposta máis sorprendente que levei era unha vez que lle fixe unha pregunta a Quintana e lle dixen como é posible que gobernando un partido como bipartito, habendo tanta xente que fala galego, haxa isto nos medios de comunicación. E a súa resposta foi moi simple, pero ao mesmo tempo me dixo bastante impactada, porque me dixo, porque unha cousa é quen goberna e outra cousa é quen ten o poder. E quen ten o poder neste país moitas veces as grandes élites e os medios de comunicación. Non sei se está de acordo ou non, pero a resposta sí que me impactou. E con respecto ao tema da politización, é totalmente nocivo. O sea, vamos a un camiño no que vamos a identificar a defensa do galego únicamente co nacionalismo, que xa ten pasado e pasa porque houve determinados posicionamentos do Partido Nacionalista que sí que favoreceron que se este asociando. Politizalo é malísimo. Por qué? Porque significa que algún partido intente apoderarse do idioma como algo seu, algo de propio, cando é algo de todos. O sea que, con respecto a túa pregunta de politización, é totalmente nocivo. Non vai a levar a ningunha parte. Pois xa respondeu a maior parte da pregunta, Marta, e claro, tamén vou mirar dentro da perspectiva de language planning ou policy making process, o que chamamos en inglés, que é política lingüística en xeral, que claro, eso tamén ten un deber de cando empezamos a planificar unha lingua, que unha das cousas, claro, é moi importante ter medios de comunicación. Pero neste contexto a min interesaríame, ti sabrás moito mellor, porque como últimamente ou durante os últimos anos vemos que hai un cambio na parte de público tamén, porque estamos aí falando de ciberxornalismo, que non solamente isto, que é unha nova rama que está empezando gracias a xente, como chamamos en inglés, crowdfunding, que realmente é unha cousa que tamén hai que tomarlo a nota. Espero que a mesa respondeu unha parte da pregunta, non? O debate certamente é moi interesante, poderíamos estar aquí e engancharíamos cos das 4:30, pero hai que ir comer. Entón, era ben ir xantar algo e volvemos ás 4:30, deixámolo aquí porque xa son horas. Moitísimas grazas a todos e a todas e ata a tarde. Gracias.